A Adega Terriña forma parte dos 53 proxectos beneficiarios das axudas da Xunta para iniciativas enoturísticas, cun investimento global de 5,5 millóns de euros procedentes dos fondos Next Generation. Esas achegas permitiron implementar melloras como novas salas de cata, percorridos guiados ou sinalización digital. A Xunta vai convocar no último trimestre do ano unha nova liña de axudas dotada con 3,5 millóns de euros que se convocará no ese último trimestre, destinada a promover a mobilidade sostible no ámbito do enoturismo, co apoio á compra de bicicletas, patinetes eléctricos, instalación de puntos de recarga, entre outros. Esta proposta insírese no Plan Territorial de Enoturismo de Galicia 2023-2025, que inclúe 3 accións de cohesión territorial impulsadas nos últimos anos para o sector que están a contribuir á creación de novos establecementos turísticos e o desenvolvemento de proxectos como a propia Terriña. O enoturismo preséntase como unha das modalidades con maior crecemento a nivel mundial, o que representa unha grande oportunidade para Galicia, tanto pola súa riqueza patrimonial como polas súas 5 denominacións de orixe. Consolidar este tipo de enoturismo ten por obxectivo fixar poboación, xerar riqueza e crear emprego cualificado no rural.